Mirai, estamos no concello do Paraño. O Paraño é o que dá na provincia do Lugo a moi pouca distancia de Portomarín. De feito, cruzando o río Miño pola ponte de Portomarín, chegamos a este concello. E para situarvos onde estou en Santiago de Ribas de Miño, antigua igrexa románica de Santiago, hoxe prácticamente desaparecida. E, bueno, pois decía, despois de cruzar o río Miño, tirando un pouquiño á esquerda, vámonos a encontrar con esta igrexa. Isto sería a entrada principal, abandonada. Por aí había unhas edificacións, supoño que serían parte da igrexa. E ben, vamos que vamos a acceder, decía, vamos a acceder ao interior do que queda de Santiago de Ribas de Miño. Espero que vos guste o sitio. Dende logo ten unha maxia especial estar aquí. Ali na entrada pon peligro de desprendimientos. A verdade é que dá moita pena ver como o noso patrimonio e centos de anos de historia se estén caíndo desta maneira. Hombre, a reflexión que fago eu, home, ao mellor non hai cartos, non estamos no momento, verdade, de pôr en valor isto, non? Pero si estamos no momento un pouquiño de consolidar o que queda deste patrimonio, porque senón a volta de moi pouquiño tempo xa non podemos decir as ruínas da igrexa de Santiago de Ribas de Miño, creo que así se chama, hai moi pouquinha información dela. Tendemos que dicir, aquí houbo, efectivamente, esta igrexa. En fin, espero que vos gustara o sitio. Logo pondremos fotos para que veñades ao lugar. Curioso, pagou a pena casi vir aquí. Incluso debo de estar policromada e pintada toda no seu momento. A nosa historia non interesa. Non. Ata logo, amigos. Veña, vou a continuar disfrutando. Ata despois.